onde nos encontramos hoxe? Explícame onde Encontrámonos en Villamartín, na Pena das Paleiras. Moi ben. Como naceu isto? Como... Explícanos, que saleu daqui. Isto pois, foi unha predicino leu por Jonathan, polo fillo, que, bueno, tuvera aí uns problemas aí de pequena, dixense, está ben, pois vamos facer isto. E viña todos os días aí, viña de traballar, colleu o cicel aí, o martelo, e empezaba a picar aí un pouco, estaba picando aí hasta que se me saltaba algo para un ollo, e claro, estaba aí sol, non había quen me sacase nada e marchaba para casa. Ala, que me sacasen aquelo e pondo outro día, pois volvía a traballar outro pouco, e así foi, pouco a pouco. E que te inspirou este sitio? Por que este non outros? Ten Porque algo este parece especial? que isto que pide algo aquí. Esta pena aquí con isto que parece que é unha peluca, parece que xa é aí facendo aí como quen que é a Virgen. O sea, que era algo que a ti che daba o corazón Sí, de puñal aí porque sí, che sí. parecía típico a gruta, por exemplo, de Lourdes, algo así Sí. parecido. Inspiraches nela ou... Sí, así na feitura da pena, pois parecía que pedía aí unha santa. E así o trouguemos para aquí. Santa e santo e de todo se foi facendo algo aquí. É celebrádolo todos os anos? Tedes un día especial ou como é isto? Sí, agora puñamos un día así para o día de hoy, o 16, Día del Carmen, para non andar cambiando así dun día para outro, puñamos ese día. E que facedes despois a comida, aquí campestre, Sí, aí tocades? despois aquí dase pois o vermú para a xente, cos cuartos que vai sacando aí, compras o do vermú e pois aí uns vermús e os pinchos, pois para toda a xente que ven pois botar aí, pois para que tamén lle toque algo. Eu chamo-me Benjamín, Benjamín. o máis pequeno da familia. Que é o cura daqui da Sí, zona. son cura dos tres oscos, además. Non tres só de aquí, sino de Santa Eulalia, Villanueva e São Martín. Moito territorio, supoño, non? Bueno, sí. Porque están Bastante moi territorio separados. e non moita xente. Sí, son 3 ayuntamientos distintos, pero, bueno, que teñen en total sobre 1500 habitantes, para un territorio moi extenso, pero non está moi poblado. E claro, non hai moitos curas que saian do forno. No, donde Entonces... o que levo agora, cas 8 parroquias que levo antes, hai uns anos, xa bastantes anos, pero había 7 curas. Bueno, pois estamos aquí neste lugar maravilloso que se está moi a gusto e eu voulle facer unha pregunta que hai que facer cai de caixón. Como naceu isto? Contanos un pouco. Bueno, pues isto naceu con motivo de un viaje a Portugal. Debeu ser ahora por ano 2000, en que foi unha excursión de aquí, unha peregrinación a Portugal, e entre eles pues, iba Manolo, o artífice de toda esta historia, que despois se puxo en contacto con esta outra xente de Silleda, ¿no? Entonces, Manolo tiña ganas de traer e trouxo unha pequena imagen de Fátima, da Virgen de Fátima. E nada, pois empezamos con unha misa, tendo unha misa aquí cada ano, non ten día fijo, e nada, a xente acolleu no ben, despois empezaron estes amigos de Silleda a vir por aquí, algunos eles viñeron xa o primeiro ano, non? Xa estuveron o primeiro ano, e nada, entre eles, Manolo e toda esta familia, pois foron dando vida a todo isto que temos aquí. E polo que se conta, polo que teño escoitado, xa case quixo empezar a facer milagros, algún, non? Ten escoitado algo? Bueno, non sei que ven xente aquí a visitar a Virgen de Fátima, que, bueno, están ilusionados moita xente con ela, que lle ten fe. Ora, bueno, xa de milagros non podo falar. Non podo falar. Bueno, agora o que falta é unha orquesta, non? Ou xa montades vos? A orquesta tamén vai vir. Tamén vai vir? Sí. O sea, que tedelo ben organizado. Cantos anos levades con isto? Pois levamos debe ser desde o 2000. Isto require un mantenimento, ou sea, o de cortarlle a peluca? Ou... Ai, si, isto cada uns cuantos anos hai que cortarlle, porque senón a hedra despois pois despréndese. Ao ter moita caperuza, marcha e queda feo. Tuvemos que vir aí entre un primo que ten maquinaria, Julio, pois coa pala, no cazo da pala, subidos por aquí e dándolle por todo o redor, hasta que fomos quitando, deixando a pelada, pero despois quedara nova. Quedara moi fea. Ao primeiro dicían, o Virgen que fixestes aí, porque era, a verdad, que quedara todo peladito.
Está máis guapa que pelo que eu penso, O non? segundo ano sí xa estaba moi guapa, e o terceiro, pero agora ben ves que se está poñendo xa tamén moi grande. Tiñemos feito aquí unha base, entonces chegou a columna, coa pala, a máquina, pois metémola aí, forramos un pouquitín, despois ao final aí engatando polo cazo arriba, porque estaba con as cadeas aí para puñelo santo, e aí fomos colocando. A verdade que arriba. quedou ben bonito, E despois cada un pois, deixou aquí as marcas da mau aí. Hola, Julio. Hola. Encontrámonos aquí nun sitio idílico, un paraxe estupendo, e quero che facer unha pregunta. Eu recolectei por aquí un pouco de anécdotas e sei que algo trouxeches ti para aquí. Que trouxeches? Contanos. Sí, bueno, viñeron varias cousas, pero entre elas, pois, o santo aquel blanco que hai ali abaixo, o Bon Xesús, o trouxemos de Portugal. Bueno, fomos compralo lá, un primo meu e eu, que é de Silleda, fomos compralo lá a Portugal, e trouxémoslo nun remolque dun coche, dun todoterreno, dun terrano. Entón, cando viñamos con el para cá, pois, eu levaba 2 noites sin dormir, porque a noite anterior tamén tivera de parranda en Silleda con eles, e marchamos para polo día, e a noite seguinte seguimos a parranda ali na casa dun veciño tamén. Que viñar sin dormir. Dormíamos pouco. Entón deu-me sono, e cando viña a Monterroso, orillei na orilla da carretera, e quedou o remolque un pouco metido na carretera un pouco no Orcén. Entonces, eu non podía máis, deitei o xente para o terrano, e puxeme a dormir un ratiño porque non era capaz de seguir guiando. Entón chegamos de tráfico, na máis que adormecín, e petame no cristal, así camao tal, e eu desperto, abro os ollos, entonces a xente pois moi agradable, boas noites, e tal. É educado que te saludou. Sí. Bueno, eso é importante. Entón, dime, tuvo usted algún problema? E dixi, pois non, parei a dormir porque viña cansado, viña agotado e tal, parei a dormir unha sonada tal. E dice, moi ben, e podeme dicir onde vai con eso? Porque claro, viña o santo dereito cos brazos abertos no remolque, chamaba moita atención porque pasaba un cacho para arriba do terrano, e chamaba moita atención que daba de cara hacia o asfalto. E dixen, pois si, vou para Asturias e tal. E dixen, pois durme, que vou falta lle para. Para aquí, e non está nada, non está amarrado ni nada, está cheo que é pousado aí, igual que se pousa aquí. Pero non está colado. Ai, nada, está o que é pousadito aí, que eu dixenlles, hai que amarralo. Pero non tedes medo que caiga, iso ve unha rolada de Veu aire e leva. muchísimo aire, aquí caeron árboles e caeu de todo, e dixen eu, vin mirar, e dixen, o santo caeu-vos, nada. Estaba en pie, e aquí dá a montones, porque ven o aire desa parte, é o sitio que máis dá aquí. Moi pouco, eu pensei que estaba colado arriba, Nada. Eu quería atornillar, meter unhas varillas e poñerlle 4 siquiera, non sabes, já atornillalo e non se lle vía pinto aos tornillos. Metíalos un pouco e metíaslle de cemento blanco e xa estaba. Pero... E tampouco non limpiades ni nada, e vexo que está nada, limpiño. Nada, e neso sí que non se tocou nada. Limpiou a auga e o aire. Todo natural. Todo a lo natural, sí. Para colocámoslo cunha retroexcavadora, tamén nos foi bastante regular porque era un sitio bastante mal accesible, logo mal acceso, mal situado. A máquina había pouca maneira de estabilizala, e o brazo non lle chegaba a máis, e chegoulle moito chegar a colocalo ali. E bueno, foi unha historia, Manolo subido ali ao cazo da máquina, colgado unhas cadenas, e non había maneira de case de soltalo ali do cazo da máquina. O sea que fixo puentín sin querer. Sí, casi, sí. Está quietín, quieto aí. Quieto? Quieto. Ten unha boa paciencia. Está quietín. Tengo boa paciencia. Está quieto. Se non vexo non creo. Está quietín. Cando o puñemos cando fixemos, estaba meu sogro aquí, e dixenlle a Jonathan, agarra aquí o burro. E pensouche que era burro de verdade, e dixo, home, é verdade que tiñamos boa falta, dixo, deste burro na casa. E xa non estaba ben, e dixo, é verdade que tiñamos boa falta deste burro na casa. Nunca che ocorreu facer un altar aquí? Un altar pequeniño para poder celebrar aquí a misa? Sí, o altar témolo feito. Témolo feito que temos que montalo aquí agora, que está feito aí. Que se pode gravar. Sí, sí. Bueno, esta que é a fonte dos deseos, non? Porque vexo que hai monedas. Naceu aquí, fixéstela vos,
Contanos como a historia desta Bueno, fonte. isto estaba un pouco húmedo por aquí, así que había algo de humedad, entonces traíamos unha barra, un pau ferro, e dixen eu, aquí ten que aparecer auga dun momento ou outro, e ten de dar uns golpes para aquí co pau ferro, e venga, deu de salir o pau ferro algo mollado, e cada vez algo máis barro, demos 3 ou 4 veces aí, te colleu despois Julio Pau Ferra tamén deu aí para adelante, e vemos que sale auga. Empeza a baixar auga, e dixe, no, para de mazar, que vai auga abonda, onde vamos con tanta auga? E mira a auga que amañamos aquí. Ver auga a fonte, levan auga bendita desta daqui tamén que temos na Claro, na porque pena. a fonte é unha institución xa, Sí. Agora xa verás, dentro de pouco vai ser milagrosa, así casi como a de Lourdes. Xa case é milagrosa ahora mesmo. Xa casi milagrosa. Sabes de algún anécdota que causará auga? Pois non sei, moitas que viñeron aquí xa quedaron preñadas enseguida. Eso debe ser a Virgen das Preñadas, porque Pois entonces eu non vou beber logo ali. non vas a beber auga. Pois xa sabes, que un día queres quedar embarazada, ves aquí, bebes auga bendita desta e... A lavar as mãos, pero creo o que do momento. beber vou non pensar moi seriamente. Sí, chovía a lanzas de agua. Eu molleime 5 veces aquel día. Estábamos facendo aquí un caseto, visto que chovía, pois para estar algo abeirados. O Virgen, mira, dache de chover, un aire, baixaban as ramas e dabanme na cabeza. Aquelo xa parecía unha bruxería. Eu miraba para arriba e dixen, pero isto vense todo encima de min ou que é isto? E bueno, despois empezamos a cortar as canas, trogamos para aquí, seguía chovendo igual, chovía a lanzas de agua. E dixen, bueno, pois aquí é verdad que se non estea, aquí non se fai máis misas, non lle facemos máis festas porque nos puñamos todos... Porque non paraba de chover. Non paraba de chover. Puñámonos a falar aí, falei ca Santa, dixen, aquí non hai máis festas, como non para de chover, non hai máis festas. Falache de ti a ti? Sí, para de chover, e tuvo un día despois, bárbaro, hasta que acabamos. Puñámonos a comer, e desde que acabamos de comer, sí que caeu unha trompa de agua que aquelo metía miedo. Sei que tes un fío directo con ela, porque Cuidado se que chove. non fixoche caso aquel día. Aquel día parece que fixo algo de caso, pero veremos se ver hoxe solta algo de auga ou non, porque entonces non sei. A ves, que non morde, aí teis, mira. Deixala aí. Temblalle o corazón, Aí que tiña bonita. Todo me conoce. Cuidado! Quieta bonita. Mima. Quieta aí. Ale, Está defensiva. venga. É que non quero estar cerca da xanta. E ali arriba que utilizades? Ali Pa que utilizamos utilizas aquilo para comer. Despois da misa, pois vamos a comer todos juntos ali. Sentarse aquí porque aquí despois poise un pincheo, dáse o vermú e uns pinchos, e desde que se acaba eso todo, pois venga, cada un váse para casa e nosotros marchamos para comer. E sodes moitos veciños? Suelen vir de outras parroquias? No, ven de outros sitios, sí. Ven de todo por aquí ao redor. Nós dos veciños aquí en Villamartín hai moi poucos, que somos 3 veciños na máis. Así que... 3 na máis? Na máis. Vexo que tedes ben montado, porque hasta tedes estampas. Sí, isto traemos e fixemos unhas cuantas estampas e vamos dando pois a xente tamén que ven aquí, pois damos, e de recuerdo unha estampiña, veña a un e a outro e repartindo pois todo isto. Señor, en nombre del Padre y del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. La gracia de nuestro Señor Jesucristo. Este es el sacramento de nuestra fe.
Vouche preguntar algo, Manolo. Algo que me chamou a atención, porque dentro desta toda a peluca, como digo eu, con todo o respeto, porque é moi bonito, vexo unha cruz colocada lá na cima. Quen trouxo esa cruz? Esa cruz... Ten unha anécdota, non? Sí, ten moito. Esa cruz veu de Silleda, foi feita ali. Quen a trougo foi Manuel Cachafeiro, nun 600, que pasaba a cruz para adelante, para atrás. Viña vindo aí pola Fonsagrada, que daban todos locos cando pasa por aí, e onde irá neste 600, este home que se eu, puñiríase mal, miraban a ver onde puñía, a ver se giraba naquela curva e tal. E veu vindo hasta aquí, por un aí para arriba. Despois ali onde a casa ainda collina leu, e anduven eu, tuven que transportala hasta traela para aquí. E aí a fomos colocando, subimos arriba, e apenas xa tiña aí como un furado así, xusto onde está, que senón non a podíamos meter. Como se estuvera esperando por ela. Sí, que era xusto, nada máis lle demos un pouquín así para baixo algo, e rellenamos un pouco ali, e ali quedou a Bueno, terminada a nosa sesión vermú, encontrámonos aquí con quen nos amenizou bastante ben, estivemos moi a gusto. Boas tardes, como te chamas? Tania, Tania. E de onde eres? de Fonsagrada, de aquí cerca. Moi ben, levas moitos anos aquí tocando? Levo 8 de 12 e agora teño 20, levo 8. Eres noviña. E queres seguir neste mundo ou pretendes cambiar? Bueno, estou estudiando para poder cambiar dentro de uns anos, pero estudio música, pero bueno, gústame. O sea que isto é algo como de fin de semana, digamos, algo de hobby, que aproveitas para sacar un poquinho de De cartos. diñeiro, claro. E que tal de estudios? Ben. Ben, estou facendo piano e acordeón no conservatorio. Mira. Acabo de escoitar algo relacionado cunha señora que viña con as vacas. Que lle pasou a esa señora? Esa era unha muller aquí de Villamartín que viña para aquí, tiña 4 vacas. E claro, como había por aquí este campín e estaba así, pois viña tamén a lindar por aquí as vacas e, pois claro, cagábannos todo por aquí e viñan e fregábansenos por aquí os... Tiñamos aquí antes un comedeiro, en conta de telo ali arriba, pois tiñamoslo aquí. Pero un día al cabo, veu para aquí, pero as vacas espantáronselle, de tal maneira marcharon a correr, e Sofía tuvo tanto medo que ela para aquí non volveu cas vacas xa para nada. Dixo, acabouse o prado que xa non volveu aquí para facer máis nada. E ti iso que te inspira? Que foi a santa que lle dixo, a min deixame isto limpo. Eu non sei se foi a santa, se foi que as vacas lles deron de moscar, eu que sei que pasou aí. Ela acordou non volver para aquí.